O accidente tivo lugar en Deiro, preto da saída da Ponte da Illa en dirección a Cambados. Unha menor de 3 anos resultou ferida de gravidade e tivo que ser trasladada en helicóptero ao Hospital de Santiago. Segundo as últimas informacións, permanece en coma. A pequena viaxaba coa súa nai neste turismo que pasadas as 9 desta mañá impactaba contra este autobús escolar. A muller de 26 anos e un dos nenos que viaxaban no autocar tamén resultaron feridos. Ambos foron trasladados ao Hospital do Salnés. Movilizaron 2 ambulancias e máis o helicóptero. E nada, o que se fixo foi estabilizar nunha ambulancia a cría e logo evacuaron no helicóptero. A orixe do sinistro está noutro accidente previo, unha colisión entre dous turismos sen maiores consecuencias. E cando viu ese sinistro, o chofer do autobús reduciu a velocidade ata case deterse por completo. Hubo un alcance primeiro, outro accidente, o autobús frenou, e o que viña detrás impactou contra o autobús. Ese impacto puido ser o resultado de varios factores. Segundo explicou a conductora do turismo, non foi quen de reducir a velocidade e, ademais, o sol deslumbrouna, non sendo capaz de reaccionar a tempo. O que a policía local decía que eles cando chegaron tamén teñen o sol de frente, non vían nada, non vían nada. A pequena de 3 anos viaxaba na cadeira homologada. Segundo algunhas fontes, a súa cabeza acabou impactando nunha tablet que ia vendo. No momento da colisión, no interior do autocar viaxaban 14 escolares camiño do colexio dos Salesianos de Cambados. Tras evacuar os feridos, o resto de rapaces foron trasladados ao centro educativo noutro autobús.